A procesión na honra de San Roque foi a primeira das 7 que se desenvolverán ao longo de toda a semana na parroquia Lousamea de Tállara. Trátase da última celebración estival do Barbanza, polo que veciños e visitantes quixeron despedir por todo alto o calendario festivo. Ben, moi ben, aquí na festa San Roquiño moi ben, ademais somos de aquí, co cal hai que disfrutar das festas, son 7 días, son 6 días de festa e hai que aproveitalos. Como ten que ser, en San Roquiño nunca falla a xente de aquí, os veciños todos, isto piden a gritos. Home, claro que sí, que había gana de festa, jova. Como non iba a haber gana de festa, Dios mío, deseando xa. Xa sei moi ben, había ganas de festa, tanto tempo parados e... Este é unha pasada, é unha cita incondicional todos os anos. Vindes todos os anos. Hombre, por favor, hai que vir de domingo a viernes. O grupo tradicional O Son do Pote e a orquestra Unión e Fuerza foron os encargados de amenizar unha xornada que chegou a súa fin co verbena a cargo do grupo Atenas. Quedan por diante 5 días de celebración, nos que ademais de San Roque renderáselle tributo a Virxe do Loreto, a Purísima Concepción, San Miguel, o Anxo da Garda e a Virxe de Fátima.